libros de repetidores, pero si hai repetidores para aprender, pues tampouco pasa nada, non ser máis listo ni máis tonto porque teñades que estar un aniño máis. A veces é que un está inmaduro, non está preparado para según que cousas, que con calma. Eu, vamos a ver, teño 63 anos, podía ser a aboa, cando cheguei de vos aquí, podía ser a aboa de calquera de vos. Cando era pequena, as escolas non eran como agora. Primeiro, non había nenos tan pequeniños, de 3 anos, nin había escolas infantiles, como hai agora, de 0 a 3, que hace de serio lado. Nos íamos a escola con 6 anos. Tu crees? Eu penso que non. No, porque non podemos días. Claro, porque, mira, hasta os 6 anos ti non ibas a escola, pero cando chegabas aos 6 anos, tiñas que empezar a aprender. Tienes que aprender todo, golpe. Claro, en canto que vos ires aprendendo desde pequeniños, e sobre todo tedes a inmensa sorte de que estades nenos e nenas xuntas, porque cando era pequena, as escolas non eran de nenos e nenas. Eran os nenos por un lado e as nenas por outro. Que ocorre? Que eu estaba nun pobo, nun lugar moi pequeniño, e non había locais para as escolas. As escolas non era como agora, con este centro tan maravilloso, cheo de luz, cheo de color, cheo de xogos, con uns profes que se poñen ás vosas alturas, que xogan con vos, que vos enseñan, pero tampouco con ese autoritarismo que tiñamos cando nós éramos pequenos. Cando nós éramos pequenos había un mestre ou unha mestra para nenos e nenas, e aquelo non era como agora. Aquelo era un mestre que contaba, se era simpático, mellor, porque os mestres que tiñamos nós non eran os de... Eu non sei se vos listedes a lingua das borboletas. Non? Bueno, pois é un libro maravilloso de un escritor galego que se chama Manolo Rivas, que conta a historia de un mestre e os nenos nunha época determinada, pero que ese mestre é un exemplo. Pero os mestres e as mestras en xeral, cando era pequena, non eran así. Eran persoas que se puñan ao frente da escola e che dicían que o que tiñes que facer e te enseñaban o que vos agora aprendedes dunha forma totalmente diferente. Contabanche a tabla. Sabedes como aprendíamos nos a tabla? Con canción, cantando. 1 por 1 es 1, 1 por 2 es 2, 1 por 3 es 3. Como unha peli tamén. E así hasta o 9. Non era como agora, nós non tiñamos tablets, non tiñamos ordenadores, nós tiñamos unha pizarra e vídeos tampouco. Non había nin cámara. nada, había un pupitre de madeira, donde os había un pupitre de madeira, que no medio tiña un buraquiño para que ti puxeras o tinteiro, e nós escribíamos Con plumas. con plumín. Non coas plumas estas tan bonitas que a mellor lle veredes os vosos pais, que é como un boli pero con un plumín. Non. Nós escribíamos con un pauciño de madeira que remataba nunha plumiña que nós mollábamos naquel tinteiro e logo escribíamos. E ollo, non podía caer ningún borrón, porque se caía algún borrón podía haber unha colleja. E agora unha colleja de vez en cuando merecémola todos, vos e nós. Pero ali a colleja era verdadeira. Mucho fuerte. Ou os castigos. O con la regla. Ou os castigos. Que o mellor tiñas que pôr as mãos así e dabanche coa regla e doía. Cambiaron afortunadamente moitas cousas. Nos aprendíamos todo de memoria. E tiñamos cada un de nós un pizarrín pequeno e un lápiz que non era un lápiz como os de agora, sino que era un lápiz de pizarra sobre que escribíamos, borrábamos e utilizábamos sistemáticamente. Entón non tiñades libreta nin... Ao principio non, despois máis adiante, transcurridos uns cuantos anos, xa íbamos tendo libretas, xa íbamos tendo lápices, xa íbamos tendo libros. Polígrafos. O bolígrafo é moi atrás. Cando eu era pequena, bolígrafos non había. Algúnha persoa que tiña
Vos sabedes que agora se fala moito de que os nosos xoves teñen que emigrar e se teñen que ir a outros países, pois porque aquí hai dificultades para atopar emprego e, bueno, iso é unha gran desgracia porque se están perdendo os mellores talentos e iso non o debemos permitir. Pero cando eu era pequeniña emigrábase porque non había para comer, porque había que ir a buscar a América, pero non a América do Norte, que tamén, sino fundamentalmente a América do Sur, Uruguai e Argentina, para buscarse la vida, buscar para comer. E marchaban, a maioría das veces, os pais, e as nais quedábanse cos nenos aquí, e algunhas veces volvían, e algunhas veces non volvían. O sea, que era unha época moi difícil, moi dura, era a posguerra larga, eu nací no ano 1953, a guerra acabou no ano 1939, facede a resta, pero neste país as cousas non empezaron a marchar ben hasta o ano 1975. E a partir de aí cambiou o noso mundo, pero hasta esa época as cousas foron moi complexas e moi complicadas. Por suposto, na escola non se falaba galego. E ten máis, dicíanse, neno ou nena, fala cristiano. O sea, falar en galego equivalía a ser un mouro. Ser mouro era aquelo de os árabes que ahora nos vemos como xente normal, que convive con nós e coexiste con nós. Había un concepto totalmente diferente porque tiña unha religión diferente e nos parecía que se viña Mahoma nos perseguía e nos comía. Entonces, a expresión era, si ti falabas en galego na escola, nena ou neno, fala en cristiano. E máis, podíante castigar. Por falar en galego. Algo que para nós hoxe é cotiá, falamos, só faltaría que non pudésemos falar a nosa lingua. Mirad, cando eu tiña 6 anos, non o olvidarei nunca. No meu pueblo, extrañamente, porque non había máis lugares, os nenos e as nenas estábamos na mesma escola, na mesma aula. Era unha aula que sería como a mitad desto. E ali estábamos 49 nenos e nenas. 49. Imaginaros o que é. E eu era moi pequena, pero como as mestras vivían nos lugares, e nos lugares non había ni pensións, nin había hoteles, algunhas veces vivían coas familias. E a mestra que estaba no meu pueblo vivía na casa da miña avoa. Na casa da miña avoa. Porque non había hoteles, non había pensións, non había, as escolas eran espacios que che prestaba unha familia, que non era algo separado, como agora, que tedes un centro maravilloso. Máis tarde foronse facendo escolas unitarias en nos lugares, pero eso xa foi moito máis tarde, foi a partir dos 60 e algo. Pois a mí levábame a mestra con ela á escola, e eu era a máis pequeniña, porque todos os demais eran maiores. E sabedes como aprendían as capitales do mundo? Como? Cantando. Puñanlles un mapa na parede, como os que tedes agora, que non se parecen en nada, porque o mundo cambiou totalmente. Xa, antes estaban diferentes repartidos. Claro, antes a Unión Soviética eran un montón de repúblicas que agora son países. A zona de Yugoslavia, o que hoxe son 25 repúblicas, antes era Yugoslavia. Había ademais unha división este-oeste, o sea, decir, países comunistas, países occidentales. Era outra división no mundo e outra visión no mundo. Entonces, a mí levábame a mestra con ela e aprendíamos as capitales europeas cantando. E eu de escoitar os nenos maiores aprendíme as capitales de Europa, todas, pero non sabía escribilas, eu solamente de oílas. Eu sabía que España capital Madrid, Noruega capital Oslo, pero eu non sabía máis. E logo ubicabas no mapa perfectamente. E aprendín a ler de escoitar os nenos. Cando xa fun a escola que tiña que ir por idade, xa sabía ler, pero é unha excepción. O normal era que ti foses a escola xa un pouquiño maior e a unha escola onde estaban nenos e nenas e onde
había moitísimas dificultades para casi todo. E unhos mestres e unhas mestras que, dende logo, en nada se parecen agora, as de agora. Algún había, mirade, contoos unha anécdota. Había libros que non se podían ler naquela época. Entonces normalmente eses libros estaban arrochados. Tú non os vías. Había unha mestra que era unha muller excepcional, inda que a apariencia era dunha muller adusta, seria, antipática, pero era unha muller excepcional e tiña dentro da aula, escondido nun armario, libros que tú abrías o armario e non o vías, vías os libros de aquela época, pero non vías ningún libro que pudese estar prohibido, nin vías un poema de Machado, nin cousas semellantes, o sea, nada. E cando ela consideraba que había, bueno, que xa se podía, ela levantaba unha tapa que tiña a parte de abaixo do armario e sacaba libros. Por exemplo, eu nunca olvidarei cando nos leu un poema de un señor que se chama Rafael Alberti, que xa morreu, e de un señor que se chama Pablo Neruda, que era un poeta chileno, que foi asesinado por o régimen chileno, e nos leu dous poemas de esas personas. A mí non se me olvidou jamás. Cando acabamos de ler eses poemas, volvemos a esconder e ali estaban os libros. Nos chamábamos o caixón dos libros prohibidos, porque sabíamos que algo pasaba. Non sabíamos exactamente que, pero sabíamos que algo pasaba, porque aqueles libros só salían algunhas veces. Logo, sí, salía Cuchifritín e salía non sei que, de Icelia e non sei cuánto, pero nos non tiñamos acceso a según que libros ou a según que formas de pensamento, como agora tedes. O sea, agora todos sabedes o que debedes saber que hai no mundo, e naquela época non, e ademais non había televisión. Vos imaginadevos un mundo sin televisión? Nin teléfonos. Sin teléfono. Nin teléfono e televisión tampouco. Entonces, cando xogábamos, a que xogábamos? Pois éramos un pouco brutos, porque xogábamos a tirarte os paxaros. Chinas. Eso no, pero eso está mal. É que nós éramos moi brutos naquela época. Pero eso está mal, non se nos ocurramos. Pero vos tedes que imitar o que nos facíamos ben, non o que facíamos mal. E apuntaba de deber. Apuntábamos de quién tiña un ollo que donde puño o ollo tiña a bala. Eso estou arrepentida toda a miña vida porque adoro os animais. Pero bueno, era a época. Xogábamos a pelota e xogábamos cunha pelota de trapo que a miña avoa nos facía facendo bolas de trozos de tela que lle quedaban. Ela iba guardando todas esas telas, esos restos de telas, e íbamos atando e nos facían unhas pelotas para xogar fantásticas. Xogábamos as tabas. Vos sabedes o que son as tabas? Pois as tabas son como uns huesiños de cordeiro que teñen unha forma determinada, e nós xogábamos a eso. Eran uns xogos moi sinxelos, pero moi participativos, porque tiñamos que estar ali pendentes deles. E logo había xogos de nenas e xogos de nenos. Pero eso me parece que tamén pasa ahora, porque os nenos xogades ao fútbol e as nenas non. Nunca. Si, a Natalia xoga. Pero solo unha. E todas as demais? Non queren. Bueno, a veces a Gisela xoga. Bueno, nós xogábamos a xogos de nenas e xogos de nenas e de nenos. Pero había algunhas nenas e algúns nenos que éramos un pouco rebeldotes, xa de pequenos. Entonces xogábamos todos xuntos e compartíamos o pouco que tiñamos, que eran xogos moi elementales. Por exemplo, os xogos de madeira, que vos agora tedes inmensidade de xogos de madeira, nós os xogos de madeira tiñamos os que nos facían o millón na nosa casa. E eu, por exemplo, levaba a escola xoguetes que me facía o meu tío. O meu tío sentábase comigo pola noite e me facía xoguetes, coches, carritos, serras, todo tipo de figuras. Sabedes con que? A ver, pensade con que se pode facer. Con madeira.
E xogábamos con eles, claro, desfacíanse rapidamente, porque eso era todo perecedero, pero pasábamoslo maravillosamente ben. Disfrutábamos moitísimo. Outra das cousas que solíamos facer era xogar a escondite, que eso tamén o facedes vos. Xogábamos a comba, pero non con estas cordas que ahora tedes vos, que teñen un mango en cada extremo, e tal. Nos non tiñamos eso, nos xogábamos eso con unha corda normal. Eu tamén, como non quería comprar unha comba destas, pois colla as cordas que tiña na palleira, e como eran demasiado pequenas atabas, e xogaba con esas combas. Perfecto, pois nos... Valían igual. Ahora as cordas suelen ser de plástico, pero naquela época non, eran de esparto. Eran de esparto. Sí. E entón, con eso facíamos. Xogábamos a truque, sabedes que é o truque? No. Bueno, pois o truque é... Tú marcas no chanzi, e fas unha serie de casillas, e logo tiras... A patacoxa que chamades agora, bueno, nós chamábamos o truque. Pois é un xogo dos antigos. Xogábamos a peonza, eso sí sabedes, todos. Pero a peonza non era como a da agora. De madeira. Agora a da agora é de madeira, pero naquela época o mellor a peonza era pois un trozo de nabo. Claro, porque os nabos eran máis duros e as patacas. Entón, con eso, ademais, en casi todas as casas había nabos e patacas. O que o mellor non había eran outras cousas. Pero nabos e patacas, sí. Entón, con eso se facían un montón de xogas. Durabanche moito as peonzas. Non duraban pouco, non pasaba de un día, pero se facía outra. Algo máis facillades. O meu tío. Eso era un traballo do meu tío, porque eu era pequena non podía coller coitelos. Entón, o meu tío, que era un artista, nos facía as peonzas. Dos cuchillos de piedra. Os coitelos eran de madeira, por la parte de atrás, a veces non, e logo eran de latón. Fundamentalmente de latón. Supoño que nas casas acomodadas habería coitelos de plata, do que fora. Pero os que había nas casas normais, nas aldeas, nos lugares donde nós somos e onde nós estamos, eran de latón. De latón. Era unha especie de un metal blando, e a maioría eran de latón. Despois xa empezou a vir o acero inoxidable, etc. Pero eran de latón, e os platos eran ou ben de madeira ou ben de porcelana. De porcelana desta que vos coñecedes e que seguro que nas vosas casas hai, porque tampouco había grandes baixelas. En algunhas casas sí, a miña abuela tiña unha baixela porque lle trouxera o meu abuelo de Cuba. Pero eso non era fácil. Dime. Que cando éramos pequenos non xogabades tamén a billarda. Por donde eu nacín, a billarda non se xogaba. Non xogábamos moito a billarda. Xogábamos moito máis a unha cousa que se chama os bolos. Que tiras unha bola e tens que tirar os bolos. Sí, pero non os bolos que tedes agora, sino eran uns tacos de madeira, redondos. Non era como, estes teñen forma de botella, non? Sí. De botella alargada. Bueno, non. Para nós eran uns tacos de madeira, máis ou menos grosos, e unha pelota de madeira. E con eso xogábamos. Non, eso non, porque aí xa xa se desfacía. Eso xa o facíamos. Eso xa había, e ademais era compartido, porque non todos os nenos tiñamos todo, tiñamos que compartir. Vos pensade que no colexio nos daba pola mañá e pola tarde o almorzo que consistía en leite en polvo. Sí, gusta con leite en polvo? Pois non sei que decirvos. E queixo, que mandaban os americanos aos colexios para que os nenos e as nenas tiveramos un alimento básico. Os queixos, ahora mesmo che contesto, os queixos viñan nunhas latas amarelas e eran de color amarelo como o queixo de bola de agora, e a leite viña en polvo. Entón, os nenos e as nenas nos daban todas as mañás e todas as tardes, porque a escola era mañá e tarde, e non se comía ali, por suposto, cada un se iba a comer a súa casa. Nos daban leite en polvo e queixo deste porque os nenos estaban infrega alimentados. A posguerra foi moi dura,
hasta os anos 60 e moito, as cousas non foron fáciles. Entonces, en moitas casas faltaba comida. E isto mandábano os americanos, mirade que maravillosos, eses señores de alá. En vez de mandarnos outras cousas, nos mandaban leite e queixo. Que a miña abuela díceme a veces que, por exemplo, cando eu non quero comer alguna comida, díceme que nós temos moita sorte porque lá antes só comía caldo e patatas. Porque é un pueblo, como non había tanto de comer, todos comían o mismo e só dice que pola mañá caldo e patatas, pola tarde caldo e patatas, pola noite caldo e patatas. E só les alimentaban de caldo e patatas. Tamén dice que había, porque hai veces que só comían pan o día. Que esos eran tamén afortunados, porque había moita xente que non tiña. Hai que pensar que en Galiza temos unha ventaxa que, primeiro, a guerra non foi tan dura como pudo ser, por exemplo, na parte de Levante, ou na parte de Cataluña, ou na parte de Aragón, pero, e que ademais todo o mundo tiña o seu minifundio, todo o mundo ten a súa hortiña e tiña os seus pequenos animales de granxa para poder compartir e demais, e a fame non foi tan brutal como noutros sitios, pero claro, comer caldo e comer patacas era o normal, e comer huevos eso xa era genial, e un polo non che quedou. Non sabedes a que? A contarvos. E que vos conto? Contarvos cantos sodes? Un conto? Queredes que vos conte un conto de cando eu era pequena e iba á escola? Sí! Vale, pero cando eu iba á escola non era así de pequeniña como vos, eu era moito maior. Porque os nenos pequeniños como vos non iban á escola. Sabedes a cantos anos iban á escola? Así. Mirad. ¿Cuántos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fíxate, e vos cantos tedes? 4. No, 4 tenía 5, que maior! 5. 5, joder! E ti 3. Alejandra, ti 3. E ti 4. Claro. E ti tamén tes 3, Alita, verdad que sí? E ti tes 3, Laurita, non me metas os dedos, que ti tes 3. Bueno, pues cuando nos éramos pequeniños e pequeniñas, non íbamos á escola, estábamos nas nosas casas. E cando empezábamos a ir á escola era cando xa éramos un poquinho maiores. E íbamos a unha escola de nenos, os nenos iban a unha escola. La de aquí. No, na de un pueblo pequeniño. Porque isto tal como ves agora, este edificio tan grande, con tantas aulas, con tantas profes, eso antes non era así. Había monos. Había monos e monísimos. Había de todo, Alejandra, E saltaban E saltaban da jaula. da xaula, pero en Galicia non había. Sabes? Eu vi un. Claro, tú víchelo na tele. Pero cando eu era pequeniña non había tele. No, porque non existía. E por No, que non había tele? Porque ainda non a inventaran. Entonces nos íbamos á escola, cando éramos maiores, e mientras non podíamos ir á escola porque éramos pequenos, sabedes o que facíamos? Xogábamos na rúa. A la rúa que vivía en José. Na carreira. ¿Dónde? Contame. La mano como se vive en la rúa. Y la vi su casa. Pero a rúa era un pueblo. Y yo la vi en su casa. E fiche na casa. E gustouche? Sí. Carai, pero... Una millana. Pero, cando eu digo que xogamos na rúa é que xogamos na calle, na carreira. Que agora vos tampouco podedes porque hai moitos coches e é moi peligroso. Pero cando eu era pequena non había coches. Entonces, alá, tampouco había baño, Agua. nin había agua corriente. E tú non abrías o grifo e salía chauguiña. No. No. Había que ir a fonte a buscar. Mira, y había botella. Había botellas, claro, pero íbamos con cubos a buscarla. Pero
botellas e xarras e caldeiros. Vos sabedes como é un caldeiro? Había aguardiente, pero os nenos non toman aguardiente, Alejandra. Os maiores debían de tomar pouca tamén. A tua abuela fai aguardiente, pero non é para ti. Cando eu era pequeniña tamén facían aguardente os abuelos, pero os nenos non nos daban aguardente. Sabedes que nos daban os nenos? Contovos. Papas de millo. A que vos non sabedes o que é? A ver, contame, que? Que son unas papas que se comen. Ah, sí, claro, pero eran de millo. Sí, yo las tengo en casa. Sí, e gustanche. Bueno, pois a mí non me gustaban nada. Porque sabían moito a millo. E a mí o millo como que non me gustaba moito. Pero eran papas como as que tomades agora, como vos tedes tomado a papilla de maicena ou a papilla que vos dan para merendar de moitas froitas mesturadas así pasadiñas e o puré que vos fan con unha máquina que o tritura. Sí. Bueno, pois eso nos facían coas papas de millo. Pero non había maquiniña para triturar. Había que facelo e si. Darlle moitas voltas. Que cariño? Que che se rompeu o globo? Vaya por Dios. Non ves o chagoma? Bueno, pues non pasa nada. Así. Tua mamá xa ten. Pero mira, e os nenos todos estes son todos amigos teus? Bueno, vos sodes todos amiguitos? Sí. Levántamos ben. E non pensades. Non. Estades nenos e nenas na escola. E iso gustamos ou non? Pero non vos gustaría máis estar os nenos por un lado e os nenos por outro? E a que xogades? A pilla. A pilla-pilla. Os condiciones. Pero eu vos decir o que xogábamos nós cando éramos pequenos. Nós non tiñamos monecos. Yo en casa xogo a tres en raya. Pero con que xogas a tres en raya? Dibujo un cuaderno en la libreta y después pongo... Claro, pero mira, cando nós éramos pequeniños non tiñamos libreta. Tiñamos un pizarrín. Sabes o que era? Era un cuadradiño de pizarra, como a que se... Ves o teito de aquela casa? Aquelo é pizarra. Pois tiñamos un cuadradiño e un lápiz, que tampouco era un lápiz como os de agora, era tamén de pizarra. E con eso escribíamos, e facíamos debuxos. Una puntita. Con unha puntita, efectivamente. Pero era un lápiz, solo que de pizarra, parecido ao voso. Nós non tiñamos lápices como tedes vos, non tiñamos cuadernos, non tiñamos libretas, Pizarra para poner unos dibujos. tampouco tiñamos debuxos como tedes vos, pouquiños, porque nós estábamos nenos pequeniños e nenos maiores, tampouco tiñamos fichas. Y tenías pintura, dice de mí. Non teníamos pinturas. Y también Pero no cole non se comía. Vos agora comedes no cole. Nós non tiñamos mochila, vos tiñamos carteliña. Y E tenía chamábamos de cabás, que era un cestiño, como una cesta. como unha cestiña, efectivamente, e dentro metíamos as cousas. E levábamoslo elí. Y tenía aquello. Y Parecido. tenías un patio como este. Non porque non tiñamos unha escola como esta. Mira, Tiñamos un aula como a
todos, e íbamos a mañá e a tarde. Teníamos casa, sí, pero a casa era nosa, non era na escola. Pero, si falades todos a ver, non os entendo. Porque ten en conta que eu xa son maior, estou algo sorda,